Portos de Galicia está a mellorar os amarres para embarcacións en Tragobe, unha petición que solicitaron dende a Confraría de Cambados. Que é unha petición solicitada polo sector, pola Cofraría, e o que se pretende coa mesma é fortalecer, afianzar todavía máis esas estructuras flotantes que son os fingers. A inversión de preto de 50.000 euros constará da fixación de 8 fingers no Pantalán. Estamos en plena execución, quedan aproximadamente 3 pilotes por hincar, que van a ser chegan hoxe para proceder ao mesmo. Está a pontona instalada ali no Pantalán e calculamos que nunha semana aproximadamente se rematen os traballos. É un investimento que se estima en 50.000 euros aproximadamente e que se debe contextualizar nos investimentos que desde a Xunta de Galicia estamos facendo para mellorar as condicións de traballo e sobre todo as condicións de seguridade dos profesionales do mar. Ruperto Costa, patrón maior de Cambados, mostrouse satisfeito con esta obra de mellora que garante a seguridade. Vamos a ver, teníamos unha necesidade para un segmento de flota determinado que tiña un amarre que non cumplía coas exigencias que necesitaban, máis ou menos polo porte dos barcos que tiñan. Tiñamos problemas de rotura de Pantalán e inseguridade a hora de amarre. Foi unha petición que me fixeron varios armadores. Parece ser que tiñan problemas xa estamos falando desde aí xa un ano e pico. Moi satisfeito porque foi unha petición que se atendeu moi rápido e agora que ven o inverno sempre necesitas un poquinho máis de seguridade para amarrar o barco, pois cumple co que estábamos demandando. Acompañaron ao presidente de Portos de Galicia, o delegado da Xunta na provincia, o líder dos populares en Cambados e o edil de Cambados, Vítor Camaño.